ter esa plataforma logística, pois foi unha peza fundamental no suministro. Bueno, pois novamente volve a dar esa mostra de boa decisión a de adaptar por este modelo centralizado, e o que si íbamos vendo nestes últimos días era que a reducción para poder suministrar os centros sanitarios todos os días chegan pues neste caso camións de transporte a plataforma. O que fomos monitorizando durante todo este tempo é que o número de envíos que chegaban pois baixou máis da metade, non? En algún caso, como contei en alguna ocasión, pois puso en compromiso algunha intervención cirúrxica que, bueno, traballando coas áreas sanitarias púdose mover equipamento tamén a través da plataforma logística entre áreas sanitarias e non tuvimos prácticamente que alterar nada a programación, pero sí que decíamos onte antes de onte que, bueno, pues, se a situación seguía así, isto podía ser máis comprometido. Non temos datos a día de hoxe actualizados de día de hoxe, si hoxe ten habido algún cambio despois dos acontecimentos de onte. En canto teñamos o dato, lo proporcionaremos. En principio, ata día de onte estábamos nese 60%, e con un risco, si a situación se mantiña nos vindeiros días, de ter que reprogramar, por exemplo, cuestións tan básicas como analíticas, por falta de chegada dos tubos, dos tubos onde se toman as mostras, ou especialmente en algún material cirúrxico que, como decía, tuvemos que mover entre áreas sanitarias. En todo caso, destacar o importante papel que a plataforma logística xogou, está xogar nestes días.